Benvidos a O Debate. A nosa análise de hoxe parte duns comentarios sobre 3 pasaxes bíblicas que son, cruciais. A historia do Xardín do Edén, a carta de Paulo aos romanos e tamén as tentacións de Xesús no deserto. Son textos que, en conxunto, intentan descifrar a naturaleza da condición humana na súa relación co divino. Exacto. Esta análise lévanos a unha cuestión central, un dilema que percorre, eu diría, toda a tradición espiritual. A loita fundamental do ser humano, tal como se presenta nestes textos, reside principalmente nun acto de fe, de confianza na bondade e na providencia de Deus. Ou é máis ben unha cuestión de elección ética, de obedecer ou desobedecer mandatos específicos e revelados. É unha pregunta clave, sí. Eu defenderei que o núcleo deste conflito espiritual é fundamentalmente unha cuestión de obediencia ética á lei divina. A loita é sobre o cumprimento. Eu, pola miña banda, sosterei que a cuestión raíz é máis profunda que o simple acto de obedecer. Argumentarei que o drama central é unha crise de fe e de confianza na benevolencia de Deus. Moi ben, pois, expoño a miña postura. Para min, a estructura destes relatos articúlase arredor de mandatos claros e actos de obediencia ou transgresión. A historia do Xénese, o noso mito fundacional, xira arredor dunha prohibición explícita, casi legalista. Non comeredes dela, senón morreredes. A loita non é abstracta, é sobre o cumplimento dunha lei concreta, e as consecuencias, pois derivan directamente do acto de violala. O comentario que analizamos reforza isto ao vincular a árbore da vida coa lei dada no Sinai, chegando a afirmar que a práctica cotidiá desta lei é a condición da supervivencia. Isto non é unha metáfora. Sitúa a obediencia á lei no centro da vida espiritual. E ese patrón continúa. A linguaxe de Paulo en Romanos é explícitamente sobre obediencia e desobediencia. A caída da humanidade provén da desobediencia dun só ser humano e a redención da obediencia dun só. E, finalmente, as respostas de Xesús no deserto son citas directas da lei, do Deuteronomio. El vence a tentación coa adhesión á palabra escrita de Deus, demostrando que a obediencia á lei revelada é o camiño para superar a proba. O conflicto é, no seu núcleo, ético e baséase na acción. A miña perspectiva é que ese marco ético, aínda que presente, é secundario a un drama moito máis profundo. Unha crise de confianza. Na narración do Xénese, o erro de Adán e Eva non é simplemente romper unha regra, é sucumbir ao que o comentario chama, e creo que moi acertadamente, un veleno mortal, a sospeita sobre as intencións de Deus. A serpe non se limita a suxerir un acto de desobediencia. Primeiro envelena a súa percepción de Deus, insinuando que lles oculta algo para o seu propio beneficio. A falta real é a pretensión de determinar por nos mesmos o que é bo para nós, o que supón un rexeitamento, pois un rexeitamento fundamental da confianza na guía divina. Esta idea reforzase na análise de Romanos. Aínda que Paulo usa os termos obediencia e desobediencia, o propio comentario suxere que poderíamos sustituílos por confianza e desconfianza. E cita Kierkegaard cunha frase que é demoledora. O contrario do pecado non é a virtude, o contrario do pecado é a fe. Isto recolle o todo. O pecado non é unha lista de malas accións, senón un estado de desconfianza. Por eso, a vitoria de Xesús no deserto non é un mero acto de forza moral ou de memoria legal, senón o triunfo da confianza absoluta na palabra do Pai, fronte a unhas tentacións deseñadas precisamente para romper esa relación filial. Aprecio a énfase que pos na promoción interna da percepción, iso é clave. Non obstante, o texto bíblico parece darlle todo o peso causal ao acto físico. A historia culmina nese momento. El acolleu do seu fruito e comeu. E Paulo, séculos despois, refírese a iso como a falta cometida por un só. A acción concreta é o que desencadea as consecuencias para toda a humanidade. Sen ese acto de desobediencia, a sospeita podería quedar nun simple pensamento, quizáis mesmo nunha tentación superada. É a transgresión da lei o que ten o poder de alterar a realidade, de rachar a armonía. Sí, entendo o que dis, pero eu enmarquería o doutro xeito. Cando falas da falta no Xénese como un acto, creo que pasas por alto a análise do comentario sobre o cambio na percepción. A falta comeza moito antes do acto de comer.
Comeza no intre en que a mirada de Eva queda, como di o texto, falseada por escoitar a voz da sospeita. Nese momento, ela xa non ve a árbore da vida no centro do xardín, senón a árbore proibida. É unha corrupción interna, unha pérdida de fe que precede e inevitablemente causa o acto externo. O acto é a manifestación visible, a febre, pero a enfermedade é a desconfianza. Sen esa enfermedade, o acto nunca tería ocurrido. Pero a lei non xulga a enfermidade, xulga o acto. E Deus estabeleceu unha lei. A serpe podería ter sementado dúbidas eternamente, pero mentras a lei non fose violada, o pacto seguía intacto. O que me leva a pensar na natureza da propia lei. Non a vexo como unha proba arbitraria, senón como unha estructura protectora. O comentario suxere que a lei do Sinaí é a nova árbore da vida. Obedecela non é someterse, é elexir a vida. A desobediencia, polo tanto, non é só un erro, é un acto de autodestrucción, unha renuncia consciente á fonte da vida. Estructura protectora é unha formulación interesante, pero o mesmo unha estructura protectora só funciona se confías en quen a deseñou. Se crees que o arquitecto che puxo un muro para encerrarte en vez de para protexerte, intentarás derrubalo. A traxedia do Edén é que Adán e Eva comezaron a ver a Deus como un rival, como un carceleiro. E iso lévanos directamente ao que Paulo di cando contrapón Adán con Cristo. Non é só unha cuestión de dous actos opostos. Exacto, esa contraposición é fundamental. E para min reafirma o meu punto. Paulo fala da desobediencia dun que trae a condena e da obediencia doutro que trae a xustificación. É un paralelismo casi matemático, legal. Un acto negativo é cancelado por un acto positivo. Pero fíxate no que di o comentario sobre a graza. Paulo fala de dous reinos, o do pecado e o da graza. E a graza, sublíñase, é un don gratuito, caracterizado pola súa abundancia e desmesura. Non é unha recompensa por unha boa conducta, nin un salario gañado por unha obediencia perfecta. É o resultado da confianza radical de Cristo. Adán, pola contra, quere apoderarse do que só pode ser acollido como un don, a divindade o coñecemento. Esta actitude de querer tomar pola forza, de non fiarse do que se dá gratuitamente, reflecte unha profunda desconfianza, non só un acto illado de desobediencia. É unha mentalidade. A ver, eso non me acaba de convencer, porque o propio texto de Paulo, na súa linguaxe original, está cheo de terminoloxía legal e xudicial. Di que a xustificación ven polo cumprimento da xustiza por un só. A obediencia de Cristo ten un efecto case xurídico que conduce á xustificación, é dicir, a ser declarada xusta ou en regra ante Deus. Isto reforza un paradigma legal. A obediencia implica unha acción deliberada, un alineamento consciente coa vontade de Deus, que vai moito máis aló dun sempre sentimento de confianza. A confianza pode ser pasiva, a obediencia de Cristo foi activa, custosa e deliberada. Sí, pero esa obediencia non nace do baleiro, nin dun desexo de cumprir un código. Nace da súa relación filial, da súa confianza, e iso vese con total claridade no deserto. Que dis desa vitoria de Xesús? Non demostra iso que a confianza é o alicerce de todo? O núcleo das tres tentacións é precisamente poñer a proba a súa relación como fillo de Deus. O tentador quere que actúe pola súa conta, que converta as pedras en pan para satisfacer a súa propia necesidade. Quere que exixa probas, que se lance do templo para forzar a man de Deus. Quere que se apropie do poder dos reinos a cambio dun acto de adoración. A súa resposta non é só citar a lei, é reafirmar a súa total dependencia e confianza no Pai, rexeitando a lóxica de Adán de apoderarse e exixir. É un argumento convincente. Sí, pero consideraches isto. Xesús repele cada tentación citando a lei do Deuteronomio. A súa arma non é un sentimento, é a palabra de Deus como mandato escrito. El demostra que o camiño para superar a tentación é a fidelidade á lei revelada, non un estado interior subjetivo. O seu exemplo é un modelo de comportamento ético, baseado na adhesión á norma divina, que calquera pode seguir. A confianza demóstrase na obediencia. Non son cousas separadas. De feito, eu diría que a obediencia é a única proba verificable da confianza. Entón, se a arma de Xesús é a lei, como podemos separar a súa confianza do seu acto de obediencia á letra desa lei? Non son, nese caso, a mesma cousa. Non exactamente. Veo máis ben como unha xerarquía. A obediencia é a forma que adopta a confianza no mundo real.
Podes dicir que confías nunha médica, pero a esa confianza só se fai efectiva cando sigues o tratamento que che prescribe. Sin a obediencia ao tratamento, a confianza é unha palabra valeria. Xesús non só sentía confianza, el actuou en obediencia, e nese acto resile o poder redentor. Eso faime pensar, pero aínda ves unha distinción crucial. Por que cita Xesús esas leis específicas? Non só de pan vive o home, non tentarás ao Señor o teu Deus adorarás. Cada unha desas citas non é só un mandato legal, é unha profunda declaración de confianza. A primeira afirma confianza na providencia de Deus por riba da necesidade física. A segunda confianza na súa presenza sen necesidade de probas espectaculares. E a terceira confianza na súa soberanía exclusiva. O contido desas leis é en si mesmo un manifesto sobre a confianza. Polo tanto, non é só o acto de citar a lei, senón o que a lei di sobre a relación correcta con Deus. Unha obediencia puramente externa, sen a confianza interna que esas leis expresan, sería un formalismo valeu, o mesmo que criticaban os fariseos. Aí é onde discrepo. A lei non é un menudo que escoller as partes que falan de sentimentos, é un todo coherente. E a obediencia a ese todo é o que constitúe a fidelidade. Ou someterse á letra da lei, Xesús está a someterse á vontade do Pai que a deu. El non a reinterpreta nin a psicoloxiza, aplica. Demostra que a vontade divina revelada na lei é suficiente e perfecta. A confianza, para min, é a premisa que te leva a obedecer, pero a obediencia é o acto salvífico en sí mesmo, tanto en Adán en negativo como en Cristo en positivo. A luz da nosa conversa, paréceme que chegamos a un punto central. Para min, aínda que os actos de obediencia son evidentemente cruciais, estes son a manifestación externa e necesaria dunha disposición interna. Os comentarios que analizamos suxiren que o veleno primario é a sospeita cara a Deus e a cura é a fe, entendida como confianza relacional. A obediencia que non flúe desa confianza corre o risco de converterse en mero legalismo, nun intento de gañar o favor de Deus a través do esforzo, que é precisamente a lóxica que a graza ven a romper. A confianza auténtica, por outra banda, conduce naturalmente a unha vida de obediencia, porque, cando confías en alguén, seguir o seu consello non é unha carga, senón unha liberación. Eu conclúo desde un punto de vista diferente, casi oposto. Esta análise móstrame que a confianza non é unha idea abstracta ou un sentimento etéreo. Faise real e efectiva a través da obediencia a mandatos concretos. A estructura das narrativas, desde a prohibición específica e clara no xardín ata as citas literais da lei por parte de Xesús no deserto, subliña a centralidade da acción ética e da fidelidade á vontade revelada de Deus como o eixe da loita espiritual. A fe, sen as obras de obediencia que a demostran, corre o risco de ser unha ilusión, unha autoconvicción sen fundamento na realidade. A confianza é o motor, sí, pero a obediencia é o vehículo que nos leva ao destino. Sen dúbida, ambas as perspectivas revelan a complexidade inesgotable da relación entre o humano e o divino. A tensión entre a fe como confianza fundamental e a obediencia como acción ética segue a ser un punto central na reflexión espiritual. Exactamente. Non é unha pregunta con resposta sinxela, e quizáis a verdadeira sabeduría reside en manter ambas as verdades en tensión, sen deixar que ninguña anule completamente a outra. O material, certamente, convida a explorar estas cuestións con moita maior profundidade.